O Náutico de Boiro recibe a Q de Calidade por parte da Xunta. O distintivo premia as instalacións que cumpran cun requisitos a hora da prestación de servizos. O Náutico de Boiro Marina Cabo de Cruz loce xa o distintivo de Q de Calidade. A Q de Calidade é un distintivo que se concede a instalacións que cumpran un mínimo de requisitos a hora da prestación de servizos. O presidente do Náutico Manuel Fajardo sinalou o gran traballo que está detrás deste reconhecemento eh, a que debido o esforzo que o esforzo continuo que facemos para para poder ter este tipo de emblemas. Eu tan solo resumo dunha palabra, non? Para ter este emblema temos que pasar unha auditoría bastante extensa, bastante compleja, e isto nos fai mellorar seguramente se non lucháramos por ter a cuda calidad, pois seguramente moitas cousas se nos, se, se nos marcharían, se nos irían, non teríamos a excelencia que temos hoxe en día. Eh, tan só agradecer que a, a Consellería de que realmente a, que apoie este tipo de iniciativas, porque isto que consigue é que os clubs fagamos esforzos continuos para mellorar. Nava Castro, directora de Turismo de Galicia, destacou a labor dos diferentes clubs náuticos para mellorar o litoral galego. Estes todos os clubs náuticos que teñen capacidade de, de, de reformarse e adecuarse pois para facer ese guiño ao no noso litoral e dentro das actuacións de cohesión precisamente van actuacións que teñen que ver con estes clubs eh, con embelecemento da fachada do litoral e eh, con a senda do litoral que vai dende a guarda ata a Ribadeu para que como o Camiño de Santiago se poda percorrer por iso pois agradecer todo o traballo que se fai dende eh, os clubs náuticos en este caso concreto da presidencia do, do Club de Santa Cruz e, por suposto, tamén ao Concello que estea presente que sexa colaborador para poder conseguir e seguir tendo estes criterios de calidade. Así mesmo, tamén acudiu o Concelleiro de Turismo de Boiro, Carlos Muñiz, que en aposta por seguir traballando de forma sustentable. A mm, evolucionar para ir medrando progresivamente eh, e ir transformando as instalacións de xeito que cada día pois eh, teñan sean, sean máis sustentables. Sustentables no sentido de que garanten eh, o cumplimento de uns compromisos medioambientais, sustentables no ámbito ou no sentido de que ofrecen uns servicios eh, de calidade e sustentable tamén mm, no sentido de que garanten un, uns, eh, a creación de postos de traballo tamén pois de certa calidade e de certa estabilidade idade, non? Este distintivo suma xe a bandeira azul, que se izou o pasado domingo, e que tamén acredito o esforzo do náutico de Boiro por contar cunhas instalacións e un servizo de calidade.